Despois de asinar no libro de honra do Concello, a nova delegada territorial da Xunta na Coruña, Belén do Campo, destacou a colaboración existente entre as dúas administracións, que permitiu investimentos no municipio por preto de 1 millón de euros. As dúas administracións, a administración autonómica e a administración local, tenen que traballar da man. Os recursos son necesarios, a prova diso, o ano pasado, case un preto de 1 millón de euros, foron os investimentos que fixo a Xunta de Galicia neste Concello, e sobre todo por recordar unha actuación das máis importantes, que foron 600.000 euros, foron no CPI de Cernadas. A delegada repasou tamén coa rexedora as actuacións pendentes. Así analizaron tamén o proxecto froito dun convenio con Augas de Galicia para a mellora do saneamento en 5 núcleos do municipio, como é o caso da Devesa, Silva, Berrimes, As Quintáns, A Costa e tamén Cruído. Pero tamén hai outras actuacións que son frutos de convenio. Un convenio que xa teñe comprometido a alcaldesa de Lousame a través de Augas de Galicia para, creo que son en 5 lugares de poboación deste Concello de Lousame para o tema da depuración. Importante o investimento que vai a ser de case, pasado 1 millón de euros. Na reunión tamén abordaron diferentes liñas de axuda que pon en marcha a Xunta, as que poderá presentarse o Concello lousamiá, como veu facendo nestes anos, e que posibilitará a realización de outras pequenas actuacións de gran valor para o municipio, de cara a mellorar a calidade de vida dos seus veciños.